Recíbote alto e claro, Darío, moi ben. Bueno, pois, achégate, vaite chegando ao teu obxectivo, Sí, vaite chegando. Por favor, faganlle sitio ao noso reportero, porque ainda que é moi intrépido, é moi audaz e valente de todo, necesita sitio para pasar. Entón, deixenlle sitio, porque si la montaña no va a... ¿Cómo es? Si Mahoma no va a la montaña va a Mahoma. Bueno, xa explicas ti, Darío. Entón, de forma totalmente anónima, porque isto é totalmente anónimo, non se sabe para quen vai ir este detalle, temos un detalle para unha persona anónima totalmente que non vamos a decir o nombre, non vamos a desvelar de quen é. Entón, procede, Darío, adiante. Un aplauso, por favor. Deixa de gravar, deixa de gravar.